¿qué tal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hola, hola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hola, hola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hola, ¿qué tal? 1, 2. Sí, non? Vou ali a... Hola, hola. Hola. Hola, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hola, hola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hola. Entrega das medallas de investigación da Real Academia Galega de Ciencias. Hola, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En sala escoita, se ve. Faltalle un pouco. Hola, hola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hola, que tal? Moi boas. 1, 2, 3. Sí. E agora que tes os dous abertos ou... Outro muteado. Vale. Vale. Queda bien amarrado, ¿no? Sí, ¿no? Está centraditos. Fíjate, tiene hueco la alfombra y está capaz dentro, pero bien. Sí, ya están ahí los nubes. Sí. Aquí sí que está bien. Y está vacío, pero no tiene mucho. As nosas costas temos a igrexa parroquial de Santa María de Vermés, onde hai máis de 200 anos se bautizou o que sería o científico máis importante, seguramente de Galiza, é un dos máis importantes de España e de Europa, Pedro José Rodríguez González, o matemático de Vermés. O matemático Rodríguez era dunha familia máis ben humilde, de labregos. Aquí non botou moito tempo. Con 11 anos marchou para Monforte e ali recibeu as primeiras enseñanzas nun colexio de frades. El veo a Santiago a estudiar pues, para Crego, ¿no? Digamos que toda a parte científica foi toda por a súa conta.
Ese ten como unhas barras arriba. Ten como unhas barras aí arriba, non? Se bautizou o que sería o científico máis importante, seguramente, de Galiza, e un dos máis importantes de España e de Europa, Pedro José Rodríguez González, o matemático de Bermés. O matemático Rodríguez era dunha familia máis ben humilde, de labregos. Aquí non botou moito tempo. Con 11 anos marchou para Monforte e ali recibeu as primeiras enseñanzas nun colexio de frades. El veo a Santiago a estudiar pois, para crego, ¿no? E digamos que toda a parte científica foi toda pola súa conta, ¿no? Rodríguez tamén, aparte de ser un gran matemático, un físico, tamén era un home moi curioso que lle tiña moita afición ás ciencias naturais. Todos sabemos que foi tildado de xenio realmente polo Tribunal de Oposición de Cátedra que desenvolveu aquí na Universidade de Santiago como catedrático de Matemáticas Sublimes en 1801 e dende cedo vincúlase aquí con outros académicos do liberalismo progresista da época, a partir de 1808 sobre todo. Un dos seus grandes amigos foi o primeiro catedrático de farmacia, o señor Julián Suárez Freire, que de feito foi o seu herdeiro universal e que era tamén un liberal recoñecido. En junio de 1803, José Rodríguez Vale, pasa aí cousa